día. Buen día. Que tal? Bos días, mouchiños e mouchiñas. Bos días. A ver onde imos hoxe. A ver onde imos hoxe. Onde estamos? Onde estamos? A ver que nos depara esta Estamos, xornada. para min, no paraíso. Imos preparar agora a Costa da Vela. Ben Juan Ose comigo e con Bruma, pero xa lles vou dicir, xa lles estou a dicir que imos facer máis kilómetros que os que realmente imos facer con todos e todas vos o vindeiro domingo 8 de setembro. Imos facer a ruta longa, tamén escudar un pouquiño como están as cousas e as pistas por aquí, para logo traervos a ensinarvos esta maravilla de paisaxe. Para min, a mellor paisaxe que ten de canto sai as Rías Baixas, a Costa da Vela ou Costa da súa Vela, aquí no concello de Cangas do Morrazo. Así que nada, imos comezar preparación, estamos en elo, e vos imos contando. Eso mismo. Vamos a sudar moito hoxe. Bueno, pois sudamos, Bueno, pero sudor propio. sí, propio, Sudor cada un o propio. seu, cada un o seu. Que espectáculo, Dende Cabo Home, toda a costa da súa vela, e máis, porque despois, o chegarmos embaixo do Monte Facho, xa ven a seguinte parte que vai ata Punta Couso. E bueno, unha visibilidade do Parque Nacional, ONS, as Illas Cíes, Además está bastante nítido, está moi nítido hoxe. Enfrente as Illas Cíes. Así, como que non quera cousa. Que che parece, Juan? Espectacular, Gerardo, mira que cerquiña están, verdad? Tanto a súa fauna como a súa flora, que foi algún día, merecería que este lugar tivera un estatus de maior protección. Tanto así, por estar tan perto do Parque Nacional, bueno, que non só a figura do LIC, lugar de interese comunitario, penso que lle queda moi pequeno aquí a Costa da Vela e todo os arredores que elo implica. Liméns, Areal de Barra, Viñó, Melide, as puntas dos faros, etc. A Comunidade de Montes de Ío empezou a plantar todo este souto de castiñeiros para producir castaña. Que ocurre? Que estes castiñeiros da costa atacalles moito a tinta. Entón, o estar tratados contra a tinta, contra ese fungo, xa non podes comercializar esa castaña como denominación de orixe galega. Só as do interior. Y entonces ya está. En Cuba hay unas playas que luego que pueden aparecer en los documentales, están, no sé, puedes bucear, es cierto, porque el agua es transparente, pero luego estás aquí y ves esto y dices que no le envidian nada. Y yo creo que lejos de envidiarle, pero claro, tú ves aquellas playas, estás en el arenal y disfrutas del arenal, pero aquí los arenales van mucho más allá que la arena. Pero fíjate dónde están estos arenales, miras para atrás, mira para ahí. Isto é unha planta de trebisco ou torbisco, é unha planta moi apegada ás nosas tradicións etnográficas, pois as mulleres antiguamente o usaban para abortar, é abortiva, como outras plantas, pero tamén a súa savia e o machacar a planta servía para emponzoñar nas gamboas ou camboas toda a auga que quedaba con unha gran charca artificial ao lado da costa para poder atrapar os peixes que se envelenaban por os efectos tóxicos desta planta.
el que hacen mi casero, los de la aldea, tal, jovencito, que en cuanto paso el Padornelo... Se vira, se pierde el vino. Pues igual. Yo paso la cana y el Padornelo y ala, se acabó. Pero bueno, creo que lo sabe. Y huele maravillosamente a bajamar. Bueno, pues vamos a meternos todo por ahí y llegar. ¿Qué? ¿Bien? Venga, vamos allá. Vamos. Seguimos. Aquí va a ser que rascar los pantalones. Este pasadizo rochoso de aquí, eso es, Juan. Muy bien, incluso ahí, si te metes para abajo, por mor da mochila. Estamos, perfecto. Mira, Muita. Ah, que ben cheira aquí dentro. Pues, a Furna da Moura. Aquí estamos. La Robaleira es muy bonita, muy fotográfica. Este faro así rojo, así pintado, estilo nórdico, noruego, con esos remates blancos. Unas proporciones casi cuadradas. Sí. Esos lusitanicos, y va metiendo ahí y luego sacan pues o salvado, todo esto es salvado, pero non o fan para cubrir o formigueiro como fan as formica pratenses que vimos outro día, o que o fan é para nada, o salón dos desperdicios. Sí, sacar todo, además se sacan con el guión de semente para que no realmente vas pegado en riba da Costa da Vela e paga moito a pena percorrelo agora que xa está cheo de vegetación e que ves tan en riba do mar, tan en riba das ondas, tan en riba da escuma. Aquí, como dicía o meu compañeiro, acentúanse os sentidos todos. A verdade é que é unha verdadeira gozada. En un día como hoxe, que está a soprar unha boa nortada, hai bastante mar de fondo e o volve todo máis agreste, máis salvaxe, máis auténtico.
this burden down and never shoulder it again, never again. Vamos, Bru. E aquí a miña oficiña, a miña meila de bruma. Stretched between E aquí estamos, darkness a desenrolar o noso traballo con moitísima ilusión para que vos chegue a todos e todas e que disfrutedes a fondo de cada un dos nosos percorridos medioambientais. Juan, algo que añadir para despedirte? Nada, non o podedes perder, Non, non, de verdad. Si se perde hai que topalo, Por máis que coñecido non deixa de sorprender. Desde logo que sí. Sí, sí. Hasta logo.